Bueno, certamente defraudado coa súa resposta. Eu lle fixen algunha cuestión concreta e vostede non respostou ningunha das cuestións concretas. Volvo a facerlle algunhas para que teña en conta as necesidades deste país. Pero cando eu lle digo que vostede non nomea a pobreza, é que vostede non recoñece a situación de pobreza deste país. E cando lle digo eso me fala dos bancos de alimentos, que coñece os bancos de alimentos. ¿Me podría decir cal é o orzamento para bancos de alimentos do seu orzamento da súa consellería para este ano? 66.000 euros. 66.000 euros. ¿Vostede cree que nunha situación de pobreza como a que vive este país, de milleiros de familias acudindo aos bancos de alimentos, a achega que se fai desde o Xunta de Galicia é de 66.000 euros para os bancos de alimentos de Galicia? É unha tomadura de pelo. Sobre todo se a comparamos con outras achegas. Xa o dixo vostede, 2 millóns de euros para mobilidade transnacional dos nosos mozos, é dicir, para fomentar a emigración, porque aquí non teñen saída, e en cambio 66.000 euros para os bancos de alimento. Mal vamos, mal vamos. Eu lle pido cuestións concretas, lle dixen que me contase cales foron as solicitudes de ticket eléctrico que se denegaron no ano pasado. Lle dixen ademais que atenderon no último semestre 1.297 solicitudes dos preto de 185.000 galegos que están en pobreza enerxética. ¿Sabe o que significa eso? Que no conxunto do ano o ticket eléctrico chegou apenas ao 0,5% das persoas que en Galicia necesitan axuda para pagar a súa electricidade. ¿De que falamos cando falamos de que vostedes van a axudar a aqueles que están afectados pola crise económica? Me falou vostede de plan de loita contra a desigualdade. Plan, o titular está moi ben, plan, pero cales son as medidas que se adoptan en loita contra a desigualdade? A única medida que ten este goberno en termos de pobreza é a risga, e é absolutamente insuficiente e unha demostración de que as súas políticas son erróneas, porque cada vez máis xente está obligada a acceder a esa axuda social, porque vostedes non lle dan saída, e ademais me gustaría que, por exemplo, explicase cantos dos que o ano pasado utilizaron a risga para acceder a un posto de traballo nos concellos, despois atoparon un posto de traballo na rama donde traballaron nos concellos. Porque cando se fai un plan, habrá que cuantificar os resultados para saber se se pode continuar ou non se pode continuar. Ou simplemente era un plan para darlles traballadores baratos aos concellos para que fixeran as obras antes das eleccións municipais, que é o que en realidad foi ese plan. Me fala outra vez e me sigue sin contar cales son as medidas de conciliación. Eu lle insisto, o cheque bebé non sirve para que a xente teña fillos deste país. E cando lle falo de medidas de conciliación, lle falo de dúas cuestións. É o terceiro ano que este departamento anuncia as casas niño. Donde están as casas niños? Cuáles son? Por favor, eu lle pedín a anterior conselleira que me levara con ela un día que iba a enseñar eu a xente que pasaba fame. Lle pido a vostede que me leve con vostede a ver as casas niño, porque eu non as coñezo. E cantas son? Cantos nenos se atenden nas casas niños? Cales son as condicións? Sean vostedes concretos e digan cifras cando falan desas cuestións. Medidas de conciliación. Medidas de conciliación son outras que non son as que están no cheque bebé. Eu vou a dar un exemplo. Nos escolas infantís públicas da Galiña Azul se está recortando persoal. Mañá mesmo, os grupos da Cámara vamos a recibir a unha AMPA dunha escola infantil que denuncia que se despiden a 3 persoas e que, polo tanto, seus nenos están peor atendidos e moitos non poderán ser atendidos. Esa é a súa medida de conciliación, por certo. Nas medidas de conciliación do goberno galego, animando a xente a ter fillos por 100 euros, en mala estima nos teñen pensando eso, animando a xente a ter fillos por 100 euros, lles explican que cando teñan ese fillo por 100 euros, en moitos concellos do país, durante moitos días do ano, non van a ter ningún solo pediatra para atendelo cando se poña malo. Porque son medidas de conciliación. Por tanto, a realidade é moi tozuda e vostedes non dan ningún oso dato que nos permita atisbar unha saída. E lle fixen outra pregunta. Que vai a facer vostede coas sentencias que condenan ao seu departamento por vulneración dos dereitos laborais, aparte de recurrirlas? Van a cumplir a lei? Van a cumplir a lei? Van a atender as demandas de horarios e de quendas? Espero que así sexa. Por certo, última petición, porque vostede na súa comparecencia dixo que viña a escoitar e cando compareceu na comisión a dar respostas.
resposta a algunha das preguntas que lle fixen. Por exemplo, en que consiste o plan contra a loita contra a desigualdade, porque non deu ningunha soa medida. Gracias, señor Fajardo.